Moitísimas gracias por vir hoxe á presentación da candidatura do BNG pola provincia de Ourense ás próximas eleccións galegas. Unhas eleccións nas que os galegos e galegas temos a oportunidade de deixar estos 11 anos en blanco e negro do Partido Popular e apostar realmente por unha Galiza con cor, unha Galiza viva, unha Galiza que enfrente os desafíos. Galiza non saíra da crise do 2008, ora temos unha crise nova por diante e non valen as vellas receitas, senón que hai que poñer en marcha novas ideas, novos proxectos e hai que facelo desde a confianza en todo o potencial, en toda a capacidade que temos desde Galiza. A última batalla que perdeu o goberno do Partido Popular e Feijóo foi a de Verín non se pecha, e iso é a antesala do cambio que se vai a dar o próximo 12 de xullo, onde imos a gañar a batalla definitiva que nos permita deixar atrás esta década gris, esta década de retrocesos para Galiza e que podamos abrir un tempo novo que signifique que os galegos e galegas teñamos garantizado un futuro digno, que miremos con esperanza ao futuro e que podamos correxir algúns dos problemas que temos. Nos estamos nun momento, como digo, ilusionante, nun momento en que nos presentamos con toda a seriedade e toda a solvencia dun proxecto de futuro para este país e estamos convencidos e convencidas de que si hai unha gran movilización o próximo 12 de xullo haberá cambio galego e haberá unha muller na presidencia da Xunta.